Non é doado, pero todos tentamos aforrar unha parte do que gañamos. O 83% dos galegos logran gardar algo, uns 300 euros de media, fronte ao 17% que non dá aforrado nada. E se nos comparamos co resto do Estado, vemos que Galicia é unha das comunidades máis aforradoras. A que máis? A provincia de Lugo. As estatísticas din que Lugo é a terceira provincia española con máis aforro, 21.000 euros por habitante, por detrás de Soria e de Ourense. Datos que causan sorpresa no mercado de Vilalba, onde os veciños da capital chairega afirman que teñen complicado forrar parte dos seus ingresos. Penso que hoxe en día a maioría da xente, sobre todo a xente nova, nos costa moito deixar algo do noso sueldo mensual para guardalo, vamos. Nada, ao fin de mes, cero. Desde logo, aforrar o forro de pouco a nada, pero bueno, tratamos de ser un pouco previsores por se hai un apuro. Xa que logo, para sortear a inflación, cada vez miramos máis as ofertas á hora de encher a cesta da compra. Nosotros intentamos tamén darlles socios para que eles tamén poidan abaratar a súa cesta da compra, pero sí, é verdad que cada vez mírase máis o precio. Ademais da inflación dos produtos básicos, os impostos e os seguros están entre os gastos fixos máis importantes que obrigan a reducir o consumo non básico, nomeadamente no caso dos pensionistas. Hai que ayudar a mi hija un pouco e pouco se ahorra de vacaciones, nada. Procuro forrar, por exemplo, en roupa, en ocio. Unos vinos por aí, nada máis. Por que non fai a compra? Entonces, como non ven facer a compra, non sabe o que subeu todo. Galicia é unha das comunidades máis propicias para aforrar, porén o 15% das familias non o consegue e case a metade dos fogares teñen dificultades para chegar a final de mes.